O Centro de Saúde de Ribeira ponse en pé de guerra exixindo mellores servizos para pacientes e profesionais. Estas concentracións repetiránse cada xoves ás portas do inmoble, ata que non se note con maior número de autores para satisfacer as necesidades dos veciños da localidade. Seguindo o exemplo de Aguiño, os veciños de Ribeira iniciaron hoxe unhas concentracións no centro de saúde exixindo mellores servizos. A principal demanda, cubrir ao 100% as prazas de médicos no centro, unha situación que leva anos sen darse. A carga de traballo que soportan os profesionais do centro e os peores servizos que reciben os pacientes son as causas que fixeron mobilizarse os afectados. Non é un arranxo de queimalumes puntual, non. A xente merece e necesita un médico familiar de referencia e por eso é un dos motivos polos que estamos hoxe aquí, para reivindicar que o Centro de Saúde de Ribeira necesita cobertura ao 100% dos profesionais médicos. Multiplicidade de causas, desde xubilacións, baixas prolongadas que non están cobertas. Levan moito tempo sin cubrirse, anos, estamos falando de anos. A situación é insosteñible. Os profesionais, o resto de profesionais que traballan no centro, como comprenderades, sufren a sobrecarga e os pacientes non están recibindo a atención que necesitan. As concentracións comezan hoxe, pero non teñen data de fin. A plataforma sanitaria anuncia así o inicio das manifestacións por non dispoñer de suficientes médicos. Un é para comenzar unhas concentracións semanais e periódicas que pensamos facer ca cidadanía, a plataforma en defensa da sanidade pública da Barbanza, por os problemas que ten o Centro de Saúde de Ribeira. Problemas que son crónicos. Levamos anos con déficit de médicos, déficit estruturais. Sempre partimos de 3 médicos menos, de 14, nunha plantilla moi amplia, que os que se suman, pois ausencias puntuais. Eso fai que haxa casi 4.000 persoas adultas que non dispoñan dun médico asignado, o sea, cada vez que veñen por un problema de saúde, eles van a ser atendidos, pero van a ser atendidos por un médico diferente. Siguen así os pasos de Aguiño e moitas outras vilas galegas que se suman a estas concentracións pedindo mellores servizos nos seus centros de saúde. O 6 de abril haberá tamén en Santiago unha concentración multitudinaria de xente chegada de diferentes partes de Galicia protestando pola sanidade pública. Dende Ribeira fletaránse autobuses de balde para os interesados. En toda Galicia se están promovendo hoxe concentracións para recordarnos os problemas e os atrancos que ven sufrindo a asistencia sanitaria en Galicia. Problemas que vemos arrastrando moitos anos e que queremos visibilizar nun día como hoxe en distintos puntos de Galicia e que concentrarémonos o día 6 de abril en Santiago nunha macromanifestación para demostrarlle á Xunta que debe de poñer os medios necesarios, os profesionais necesarios para que podamos dar unha atención sanitaria de calidade.